Liberdade con cargos para os dous últimos detidos no marco da Operación Saona, na que se interviron preto de 4 toneladas de cocaína na Pobra. Foi a decisión da xuíza tras tomarlle declaración nos xulgados de Muros. Que tal, saúdos? Tamén se retirou o pasaporte e teñen que comparecer todas as semanas no xulgado ante o posible risco de fuga. Ampliamos de contado xusto despois dos titulares. A conselleira do Mar visitou esta mañá a sede de Congalsa na Pobra para coñecer as súas novas liñas de produtos. A empresa aposta polo valor engadido dos produtos de pesca local, así como pola elaboración de pratos preparados máis saudables e doados de consumir. Xuntanza entre a AMPA do Colexio de Rubiáns en Vilagarcía e o subdirector xeral de mobilidade da Xunta na procura dunha solución ao problema de transporte neste centro. O colectivo de nais e pais valora de xeito positivo este encontro e agarda a que se confirme axiña ese cambio no transporte escolar que permita mudar os horarios do centro. A Mancomunidade do Salnés clausurou hoxe o curso de robótica colaborativa, unha das propostas que máis éxito ten nas diferentes convocatorias do Programa Integrado de Emprego. De feito, xa é a terceira vez que se inclúe na programación do plan da Mancomunidade. 20 persoas participaron nesta edición. Tempo de Nadal, tempo de festivais solidarios. Por exemplo, en Ribeira, onde vai ter lugar o día 13 de decembro a gala solidaria en favor de Cáritas. Este ano será na compaña dos artistas da Escola de Teatro Musical Mimarte, cun espectáculo co humor como fío conductor. En As Novas tamén estaremos en Barro, onde inauguraron hoxe a mostra Castelao Grafista Facsímile na conmemoración deste ano Castelao. A exposición componse dunha escolma de obras nas que se reflicte a evolución tanto do compromiso ético, social e político do artista rianxeiro como dos seus recursos plásticos e a súa querenza pola ilustración. Vémolo todo de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. Comezamos. Víamolo en portada, esta mañá pasaban a disposición xudicial nos xulgados de Muros os dous últimos detidos pola descarga de algo máis de 3,5 toneladas de cocaína na Pobra o pasado mes de setembro no marco da denominada Operación Saona. Tras prestar declaración, a xuíza titular que leva o caso decretou para eles liberdade con cargos. Ademais, ordenou a retirada dos seus pasaportes, obrigándoos tamén a comparecer de forma semanal no xulgado Muradán ante o posible risco de fuga. Están acusados dun delito contra a saúde pública na súa modalidade de tráfico de drogas, pertenza a grupo criminal e branqueo de capitais. Os dous foran detidos o pasado martes no lugar do Campiño en Palmeira tras varios rexistros realizados polos axentes da UDICO. Xuntanza entre a AMPA do Colexio de Rubiáns en Vilagarcía e o subdirector xeral de mobilidade da Xunta na procura dunha solución ao problema do transporte neste centro. O colectivo de nais e pais valora de xeito positivo este encontro que tivo lugar en Santiago. Din estar satisfeitos co compromiso que se lles trasladou dende a Consellería de Mobilidade de emitir un informe favorable ás súas demandas que a Xunta considera de infactibles. As nais e pais, así como a dirección do centro, veñen reclamando dende hai anos un cambio no transporte escolar que permita mudar os horarios do centro, que arranca a súa xornada lectiva ás 10:10 da mañá. As familias confían en recibir en breve a chamada de educación para confirmar ese cambio de horarios. Dende a AMPA din estar esperanzados e coa sensación de que o conflicto está encamiñado e a piques de resolverse. Cambiamos de asunto. A conselleira do Mar visitou esta mañá a sede de Congalsa na Pobra para coñecer as súas novas liñas de produtos. A empresa aposta polo valor engadido dos produtos de pesca local, así como pola elaboración de pratos preparados máis saudables e doados de consumir.
A conselleira do Mar desprazouse esta mañá ata as instalacións da empresa Congalsa na Pobra para coñecer as liñas nas que traballa esta firma dedicada á transformación e conxelado dos produtos do mar. A aposta pola pesca local cunha nova gama de produtos, así como a mellora de algúns dos seus pratos a hora de facer máis saudable e atractivo o seu consumo, son as bases do proxecto industrial estratégico que están a desenvolver coa axuda da Xunta de Galicia. Los proyectos nuevos que estamos realizando, tanto de darle valor añadido a los productos de la pesca local, como la transformación de los productos que estamos haciendo para poder hacerlos más convenientes a la hora de comer, como son hacerlos en air fryer, y para acercar, digamos, al consumidor que solamente con un ligero calentamiento en casa pueda tener ya un plato preparado. Nosotros hacemos sobre todo productos congelados en base de pescado y platos preparados, y entonces tenemos el honor hoy de tener la consellera para poderle enseñar esos nuevos proyectos que estamos realizando, que vamos a realizar los próximos meses, ¿no? El proyecto ha sido elegido por la Xunta de Galicia como proyecto industrial estratégico y lleva una inversión de unos 25-26 millones de euros y la creación de 150 puestos de trabajo adicionales. A conselleira do Mar destacou a importancia da industria transformadora para seguir posicionando a Galicia como primeira rexión pesqueira de toda Europa. Daí o incremento da dotación das liñas de axuda específicas para estas PEMES que ascenderán no próximo exercicio a 17 millóns de euros. Colaborar en el desarrollo de todo ese tejido empresarial que está implantado en las comunidades costeras y que ayuda pues a generar empleo, a generar riqueza, y que desde el Ejecutivo gallego, desde la Consellería do Mar, apoyamos a través también de líneas de ayudas específicas. El año 2026, en los orzamentos, tal como expuse pues hace 2 semanas en el presupuesto, destinamos 17 millones de euros a este tipo de pymes de transformación de productos pesqueros y acuícolas, un incremento de un 5% respecto a los que publicamos para el año 2025, porque consideramos que empresas como esta, empresas que traccionan del sector de la pesca y de la acuicultura, son fundamentales para poder seguir creciendo y que Galicia se siga posicionando como la primera región pesquera que es. E achegámonos agora a Outes. Ali recibían esta mañá a delegada da Xunta na Coruña, Belén do Campo. A súa visita tiña como finalidade supervisar as obras de reforzo que se están a levar a cabo na estrada AC196 o seu paso pola localidade. A actuación conta cun orzamento de preto de 400.000 euros. Acompañada polo alcalde Francisco Calo e a directora territorial da Consellería de Vivenda e Planificación de Infraestructuras, Begoña Freire, a delegada da Xunta Belén do Campo visitou esta mañá as obras de reposición do firme na estrada autonómica AC196, que atravesa os concellos de Outes e Noia. A actuación, cun orzamento de preto dos 400.000 euros, comprende un tramo de aproximadamente 4,5 km de lonxitude. A obra, que responde a unha bella demanda da veciñanza da zona, permitirá mellorar de maneira significativa o estado do firme, que se atopaba en mal estado, e garantir tamén unha circulación máis cómoda e segura para os usuarios. Trasladouselle á Consellería a importancia deste vial para os veciños e veciñas, tanto o Concello de Outes como en especial para estas parroquias de Cándamas de San Xián de Tarás. É unha vía principal de comunicación, é unha das principales arterias que comunica estas parroquias, co núcleo da Serra de Outes, e máis, coas carreteras principais que temos no Concello. Entonces era unha cuestión xa de seguridade viaria, o estado do pavimento, e, como xa digo, unha vez se trasladou á Xunta de Galicia, fixáronse as pertinentes análisis as supervisións de como estaba o estado do firme, e, por suerte, atendeusenos esta petición de forma rápida, entendeuse a necesidade que había para levar a cabo estas obras. Dende a Xunta destacaron a importancia desta actuación, que contribuirá a mellorar a mobilidade diaria dos veciños deste municipio. Segundo Belén do Campo, a actuación inclúese nun plan máis ambicioso da Xunta, que prepara dentro dos orzamentos para 2026 un orzamento de 71,6 millóns de euros para melloras de estradas. Esta actuación o que nos leva é a volver a incidir na importancia que dende a Xunta de Galicia se fai ao que a seguridade viaria, o estado correcto das nosas estradas autonómicas, e polo tanto importante tamén o compromiso da Xunta de Galicia, non só de palabras, sino un investimento. A prova de iso é que o ano que ven, no ano 2026,
2026, os orzamentos da Xunta de Galicia para condicionamento de estradas autonómicas vai a chegar a máis de 71,6 millóns de euros. E desos 71,6 millóns de euros, 27 millóns van a estar dedicados á conservación e actuacións deste tipo. E seguimos con obras en estradas. O Executivo boirense está a executar o condicionamento dun camiño no lugar de Moimenta, na parroquia de Macenda. A actuación, que leva aparellada tamén a recollida de pluviais e instalación dun treito da rede de abastecemento, ascende a uns 91.000 euros e vai sufragada con cargo a unha subvención de Agader. O alcalde Xosé Ramón Romero e o edil de obras Luís Ruiz achegáronse a todo o lugar de Moimenta na parroquia de Macenda para supervisar a marcha das obras que se están a executar actualmente no lugar e que teñen como principal finalidade o acondicionamento dun vial que dá acceso a varias vivendas. As actuacións por un importe duns 91.000 euros están financiadas en parte pola Axencia Galega de Desenvolvemento Rural, Agader. Unha obra de 91.000 euros, parte está financiada polo Agader, por ser a Axencia de Desenvolvemento Galego de Medio Rural, e, bueno, unha obra necesaria porque vai dar tamén accesibilidade para vehículos pesados e tamén para servicios de emerxencia, pois a aldea. Non sabemos que este tipo de aldeas teñen algunha configuración de camiños moi estreitos. Este vai ter xa un vial de 6 metros e, bueno, podan acceder ese tipo de vehículos na zona e, bueno, e os servicios tan fundamentales como é no medio rural. Se queremos apostar porque a xente viva no medio rural, pois hai que dar este tipo de servicios. Pero ademais do acondicionamento do camiño, coa mellora da rede de recollida de pluviais para evitar as escorreduras, a actuación leva aparellada tamén a instalación dun tramo da rede de saneamento para posibles futuras conexións. E vais aproveitar tamén como mellora de obra para colocar un pequeno tramo de saneamento, xa pensando no que no futuro pois poda haber unha necesidade que as vivendas que quedan na parte máis alta da aldea se teñan que conectar aí, e iso tamén vai quedar xa colocado en previsión desa necesidade. E, bueno, esperemos que as obras continúen ao ritmo que están agora e que os veciños poidan disfrutar do novo arranxo do vial o máis rápido posible. Con fondos propios, o Concello tamén actuou en outros puntos do núcleo de Macenda, con pequenas actuacións que buscaban a mellora da accesibilidade, coa dotación de novos tramos de beirarrúas. E o Concello de Ribeira saca a licitación diversas actuacións para a mellora de servizos básicos nas parroquias. A alcaldesa anunciou tamén a recente adxudicación do equipamento para a vivenda de emerxencia social da Garita. Por fin está adxudicado todo o que é o material para dotar a casa de emerxencia social que temos en Carreira, a Garita, e que, bueno, é un proxecto que ven de fondos europeos xa de anteriores edicións e que, bueno, nos últimos tempos pois se lle estivo dando cobertura para poder sacar adiante o que é pois toda esa posta en marcha da cociña, dos electrodomésticos, pois de elementos textiles como poden ser pois edredóns ou sábanas, etcétera, para que pois na maior brevidade este pois todo ordenado dentro dese inmoble se poida comezar pois a dar servicio a familias, a persoas que se atopen en situación de emerxencia social. No apartado de licitacións destacan tamén as relativas a servizos básicos nas parroquias, como a pavimentación da Rúa Buenos Aires en Corrubedo, a Agriña en Palmeira ou o saneamento nos Muiños en Oleiros. Nos últimos 8 ou 10 días vimos de sacar a licitación pois varias obras. Estamos a falar de obras de pavimentación pois tanto na Rúa Buenos Aires de Corrubedo, na Agriña en Palmeira, que estamos a falar de pavimentación e saneamento, Rúa Miguel Rodríguez Bautista no centro de Ribeira, e tamén o saneamento nos ramais que quedaban pendientes no que é o lugar de Muiños, na parroquia de Oleiros. Así mesmo, a alcaldesa anunciou tamén a adxudicación das carrozas da cabalgata, que achegará a ilusión dos Reis Magos de Oriente a todos os cativos. Os veciños de Vilagarcía e os clientes dos comercios e locais hostaleiros adheridos á zona aberta terán unha hora gratis nos aparcadoiros cubertos de titularidade municipal. Así se establece na nova ordenanza que regulará este servizo e que será debatida no vindeiro pleno do xoves 27. O documento marca tamén as tarifas por minuto e por día, así como o custo dos abonos, que poderán ser por 24 ou 12 horas e para 30 ou 15 días, diferenciando ademais entre coches, motocicletas e
de bicicletas. O prezo por minuto establecese en 0,013 euros cun máximo de 18,66 por día. Os abonos de 24 horas terán un prezo de 74,61 por 30 días e de 55,96 eso por 2 semanas. Os abonos de 12 horas, de 8 da mañá a 8 da tarde ou de 7 da mañá a 7 da tarde, terán un prezo de 59,69 euros ou de 44,77 en función de se son de 30 ou 15 días os escollidos. Esta regulamentación será plenamente operativa unha vez se instale a nova máquina que está entrando na recta final da súa contratación. Se non hai contratempos, as bonificacións serán efectivas nas primeiras semanas de 2026. A nova ordenanza xurdiu como consecuencia da recuperación por parte do Concello de Vilagarcía da concesión do aparcadoiro de Xoán 23 e de feito será neste onde se aplique inicialmente. Será válido tamén para o da Concha unha vez que se instale a máquina e se traslade o depósito municipal á parcela do Pousadoiro. Bueno, vayan tomando nota do Festival Solidario que organizan en Ribeira. Vai ser o vindeiro día 13, todo recadado vai para Cáritas. Falamos deste asunto despois da publicidade. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. A Mancomunidade do Salnés clausurou hoxe un novo curso no marco do seu Plan Integral de Emprego. Foi en concreto unha formación dedicada á robótica colaborativa, unha das propostas que máis éxito ten nas diferentes convocatorias. De feito, xa é a terceira vez que se inclúe na programación do Plan da Mancomunidade. 20 persoas participaron nesta edición. Durante 3 xornadas, 20 persoas da comarca do Salnés aproveitaron unha nova oportunidade de formación ofrecida pola Mancomunidade. Nesta 14ª edición do Plan Integral de Emprego, unha das propostas foi un curso de robótica colaborativa. O curso sobre todo está enfocado para que xente que non ten experiencia na robótica conoza un pouco a grandes rasgos sobre todo o proceso completo de integración do robot. Non simplemente nos basamos na programación, porque ao final a programación, cada robot é un mundo. A idea é que sea un pouco máis unha visión xeral do que pode ser a programación dun robot. A programación destes robots, cuestións relacionadas coa seguridade e o mantemento ou coñecer os softwares para poder traballar con eles son algunhas das cuestións que se abordaron durante o curso. Penso que é algo, como moito de nós sabemos de pensar, que é algo innovador, que temos que aprendelo antes ou temprano para o futuro. A parte, sempre é entretenido eso de decir, wow, robots. Este tipo de robots xa están integrados no funcionamento de empresas e fábricas de diferentes sectores, permitindo optimizar moitos dos procesos. La empresa cada vez nos pide más, de forma exponencial, soluciones de automatización, de robótica. Por lo tanto, el mercado laboral va a demandar personas que sepan de lo que están tratando. Y este es el gran valor que nos aporta la Mancomunidad, dejándonos o facilitando que las personas de la zona se acerquen a la robótica. Xa é a terceira vez que a Mancomunidade do Salnés inclúe este curso nas súas propostas dentro do Plan Integrado de Formación, porque, segundo explican, son as propias empresas da comarca as que demandan traballadores con estes coñecementos. Mancomunidade que sempre está en contacto coas distintas empresas para levar a cabo estes cursos, pois de alguma maneira, como dicía antes, nos animamos e sobre todo temos que insistir máis precisamente en formar homes e mulleres da comarca para que as nosas empresas e o noso teixido empresarial pois poida ser máis competitivo na comercialización dos seus produtos tanto a nivel nacional como internacional. Castro apuntou que a inserción laboral dos participantes nestas iniciativas formativas rolda o 90%. Nesta 14ª edición, o Plan Integral de Emprego da Mancomunidade do Salnés conta cun orzamento de 250.000 euros, dos que 30.000 son achegados polo propio ente comarcal.
E ata o 12 de decembro está aberto o prazo para solicitar axudas para realizar actuacións de embelecemento do litoral galego. Son achegas que están dirixidas aos establecementos turísticos de toda Galicia. En Pontevedra, neste 2025, foron 18 os beneficiarios desta liña posta en marcha dende Turismo de Galicia. Entre todos, repartíronse ata 600.000 euros. Dende a Xunta animan os hostaleiros a solicitar estas achegas. Hoxe, o delegado en Pontevedra, Agustín Reguera, visitou un dos negocios beneficiarios. Trátase do Hotel Delfín Azul, situado na praia da Lanzada, en Sanxenxo. Segundo explicaron os seus responsables, a achega autonómica está a permitirlles realizar unha intervención de transformación total das súas instalacións. Animo aos hosteleros de bares, hoteles, incluso campings que están a tempo todavía de poder solicitar esta subvención. Tres tipos de actividades: fachadas, eficiencia energética y digitalización, que todavía pueden acceder a ellos todos los interesados. La idea del proyecto es mejorar, porque tenemos unas instalaciones muy deficientes y estamos pues haciendo una obra muy grande para poder volver a traer al cliente que se había perdido y para ser un referente en la zona. Ya no es por egoísmo personal, sino porque creemos que Sanxenxo, La Lanzada, Pontevedra, Galicia en general, se merece unas instalaciones acorde a nuestra tierra. O programa A Administración Preto de Ti chega tamén ao Concello de Valga. Trátase dun proxecto do Goberno Central que busca ensinar a veciñanza a facer xestións a través da internet. Entre os trámites que se ensinarán a facer grazas a esta iniciativa, xestións coa Seguridade Social, dúbidas sobre pensións ou trámites xerais como o certificado electrónico ou o DNI. Valga sumarse aos concellos da provincia de Pontevedra que se benefician do programa A Administración Preto de Ti do Goberno Central. A iniciativa inclúe actividades pensadas en especial para persoas maiores ou que descoñecen o funcionamento da administración electrónica. O que pretende precisamente é, aproximar a administración, os administrados, especialmente aquela administración que a do Estado que está, entre comillas, xeográficamente máis lonxe, e que ademais a isto se suma a propia brecha digital, normalmente vinculada a edade, que fai que as persoas maiores teñan máis dificultades de acceso. Entón, isto, por un lado, é unha liña de actuación do goberno importante e, desde logo, vamos a intentar chegar ao maior número posible de concellos. Esta mañá, un primeiro grupo, no que tamén participou persoal municipal, recibiu formación sobre diferentes trámites que a veciñanza pode precisar resolver a través da administración electrónica. A continuación, no marco deste programa, o Concello acollerá diferentes accións formativas para chegar á poboación ferramentas para poder realizar trámites a través da internet. Irá habendo actividades para veciños en medida en que hai un pouco a demanda, pero ahora o que se trata é de que abrir a porta. Estamos en realidade iniciando o proceso e logo tamén isto permite algo que é importante, que é o propio coñecemento e contacto entre funcionarios da administración local e funcionarios da administración xeral do Estado. Ademais de favorecer o acceso da poboación a xestións a través da administración electrónica, o programa busca incidir na prevención de estafas e outras actividades delictivas que afectan en especial os máis maiores, unha das partes que máis valoran dende o Concello de Valga. Creo que é importantísimo este tipo de información a poboación, porque xa sabemos todos os problemas que están habendo, que están xurdindo con as redes sociales e aproveitarse desta situación, e especialmente que as persoas maiores que poidan ter problemas a hora de como se dice vulgarmente, que piquen como consecuencia de todas esas ofertas que fan e que ao final ao cabo son persoas que se dedican a aproveitarse desta situación. Por iso, hoxe, ademais de funcionariado, na xornada tamén estivo presente a Garda Civil. E a directora xeral de Persoas con Discapacidade visitou as instalacións de Ámbar en Ribeira para coñecer as necesidades da entidade. A presidenta da asociación trasladoulle a demanda de ampliar as prazas do centro de día.
O futuro das persoas con diversidade é unha das principais preocupacións das familias cando os pais ou cuidadores se van facendo maiores. Daí a necesidade de ampliar as prazas de centro de día de Ámbar, que a súa presidenta lle trasladou a directora xeral de Persoas con Discapacidade na visita ao centro realizada esta mañá. En total, a entidade precisaría de 10 prazas de centro de día, 7 de nova creación e 3 de conversión actualmente do centro ocupacional, así como novas prazas para a vivenda tutelada. Entonces, temos plazas de centro ocupacional que serían xa de centro de día. Necesitan esa atención continua de persona a persona. Entonces, temos algunhas personas en esa situación, xa yo habíamos trasladado a Begoña en algún momento, queremos trasladar algunha plaza, tamén temos pedidas plazas de centro de día e plazas de centro ocupacional. O que necesitamos tamén, fundamentalmente, son as plazas de vivenda, porque a nosa vivenda non para en todo o ano, non nos chegan, porque hai máis demanda do que temos plazas. Entonces, bueno, aí tamén incidimos moito porque fixos unha prospección cas familias de necesidades inmediatas, o que máis saleu é precisamente esa necesidade, a necesidade de ter un lugar donde as persoas que están ao seu cargo se sintan seguras, acollidas e atendidas. A directora xeral recolleu a demanda da entidade que podería ser asumida grazas á suba do concerto social para financiar as prazas de dependencia que vende a aprobar a Xunta, facendo fronte así ao incremento dos custos. Vimos acadar un acordo coas grandes federacións de discapacidade para subir o prezo das prazas de discapacidade, as prazas concertadas, para facer tamén fronte a ese novo convenio colectivo da discapacidade que sube os salarios dos profesionais un 10%. Entón, para poder facer frente a ese reto e dar estabilidade ás entidades sociais, vimos de acadar un acordo sen o cal imos a subir máis de 7 millóns de euros o concerto social. E nese sentido, unha vez que agora o vamos a poñer en marcha, poderemos afrontar os retos de futuro que decía Mila, non? Como esas novas prazas de discapacidade que son necesarias nas entidades sociais e tamén aquí en Ámbar. Ribeira dará benvida a programación do Nadal cun dos seus clásicos, a gala solidaria en favor de Cáritas, que se vai celebrar o 13 de decembro da man dos artistas da Escola de Teatro Musical Mimarte. Xa están á venda as entradas para a gala de Nadal de Cáritas que se celebrará o 13 de decembro no Auditorio Municipal de Ribeira. Os alumnos de Mimarte serán os encargados de levar a escena este espectáculo co humor como fío conductor e que inclúe tamén un conto de Nadal do máis futurista. Vamos a ter un montón de sorpresas, vamos a ter invitados moi especiales. Podemos dicir que este ano imos ter alguén que ninguén se espera que actuou en Eurovisión, hasta aquí podo ler. Podo dicir tamén que os nenos de San Ildefonso van a vir ensayar a gala de Cáritas. Non sei como acabará a cousa, igual se nos ven o auditorio abaixo, e haberá moitísimas sorpresas, risa, un conto de Nadal moi futurista, que xa o cartel é un pouquiño un aviso de como vai a ser un pouquiño a gala, de sempre un pouquiño máis humanidade e menos humanoides. O obxectivo deste evento é sensibilizar a poboación e dar a coñecer o labor de Cáritas ao tempo que se recadan fondos para axudar a sufragar os numerosos programas que a entidade ten en marcha. A parte económica, non? Toda a recaudación, o que recaudemos ali, pois vai ir para proxectos de empoderamento da muller, os proxectos que a nosa educadora social, Sara, está levando a cabo durante todo o ano. Tamén necesidades puntuais, casi diarias, que se nos presentan, non? De atención primaria. A unión de todas esas partes e tamén, como falaba Manolo, pois de entidades colaboradoras a través de negocios, comercios que aportan pois para esos sorteos. Creo que a unión, ao final, entre tantas partes do noso concello, do noso pobo, pois é fundamental para que proxectos como este sigan crecendo. Haberá unha fila cero con 200 entradas reservadas para aqueles que non poidan asistir, pero que desexen contribuir á causa. Entrarán tamén no sorteo de agasallos. A gala dará comezo ás 8 da tarde, a apertura de portas será media hora antes. As entradas xa se poden adquirir na sede de Cáritas ou no espazo Mimarte. E
E outra proposta en Ribeira, porque o Concello contará un Nadal máis con pista de xeo. A iniciativa, que xa se está a instalar na esplanada do Porto, está impulsada pola Asociación de Empresarios da localidade co obxectivo de mellorar a oferta de lecer para veciños e visitantes ao tempo que se dinamizan as compras nos establecementos locais. A idea é que abra as súas portas o vindeiro 28 deste mes de novembro. Para a súa posta en marcha dentro da campaña de Nadal, a patronal ribeirense conta co apoio da Xunta, a Deputación da Coruña e o propio Concello. A Deputación de Pontevedra viaxa esta fin de semana a Argentina para pechar a cesión temporal do cadro de Castelao a derradeira lección do mestre ao museo. A delegación, composta polo presidente Luis López, o vicepresidente Rafa Domínguez e o deputado de Cultura Jorge Cubela, partirá este sábado cara a Bos Aires. Deste xeito buscan facer oficial o acordo avanzado co Centro de Galicia de Bos Aires, que permitirá completar a maior colección artística do intelectual rianxeiro que custodia o Museo de Pontevedra e redondear así a conmemoración do 75 aniversario do seu pasamento. De feito, só quedaría sinal o contrato de cesión que xa se pactou hai un mes coa visita do seu presidente José María Vilalén a Pontevedra. A axenda institucional inclúe unha serie de encontros con representantes de distintos colectivos culturais e sociais de galegos emigrados dende distintos concellos da provincia, así como visitas oficiais a espazos e edificios emblemáticos tanto de Bos Aires como de Montevideo, no Uruguai. Dende o goberno provincial explican que se trata dunha oportunidade de estreitar lazos coa Galicia exterior e afondar nos vencellos sentimentais e culturais a ambas beiras do Atlántico, así como aproveitar as oportunidades e os intereses comuns entre a provincia e a colectividade. Pois na conmemoración deste ano Castelao chega a Barro a mostra Castelao Grafista Facsímile. A exposición impulsada por a Fundación componse dunha escolma de obras nas que se reflicte a evolución tanto do compromiso ético, social e político do artista rianxeiro como dos seus recursos plásticos e a súa querenza pola ilustración. Para nós é unha ledicia e en todo caso un agradecemento grande non á Fundación Obra Social da Banca, porque, bueno, dentro do ano Castelao, que aquí vamos facendo algunhas cousiñas desde o Concello e cos centros educativos, pero poder contar con esta exposición para disfrutar dela durante todas estas semanas, pois para nós é un plus moi importante para celebrar o ano como se merece, non? Podemos amosar hoxe en Barro, despois de ter amosado en algunhas cidades galegas e en outras localidades tamén, esta exposición que se compón pois de colaboracións e ilustracións aportadas por diferentes entidades, o Museo de Pontevedra, a propia Real Academia Galega, a colección de arte a Banca, a colección de arte a Fundación tamén e outras entidades que colaboraron para que, bueno, pois con estas reproduccións poidan ter un recorrido e un coñecemento máis profundo da obra de Castelao. A exposición pode visitarse dende hoxe no Salón de Actos da Biblioteca Pública de Barro. No marco da conmemoración do ano Castelao, a Fundación homenaxea ao intelectual e político rianxeiro con esta mostra incluída no seu programa Corrente Cultural, desenvolvido en colaboración con a Banca e os diferentes concellos galegos. A mostra reúne facsímiles e debuxos do álbum Cousas da Vida e ademais poderánse ver retratos, fotografías, caricaturas, debuxos e portadas de revistas. Poderase visitar ata o vindeiro 19 de decembro en Barro os luns, mércores e venres en horario de mañá de 9 a 2 e os martes e xoves pola tarde de 4 a 9. Deste xeito, poñemos hoxe o punto final ás novas do día.